falar mal. Pero bueno, a verdade é que non, eu sempre fui un defensor da crítica positiva. Bueno, eu hoxe vou-vos contar, como xa explicita o título da charla, non, da primeira nota ao libro, o proceso de creación e de realización dunha banda deseñada dun cómic. Si que é certo que se lle preguntamos a 100 creadores, seguramente nos darán 100 fórmulas máis ou menos distintas, porque haberá un montón de pequenos elementos que sexan distintos de un a outro. Pero o que sí que hai é unha liña común que máis ou menos todos temos que seguir, e que moitas veces, moitísimas, o lector final descoñece, non? Como é ese proceso de creación. Para ler un libro, para ver unha película, para escoitar unha música, non precisamos saber como está feito, ni moito menos. Para tirarlle disfrute, proveito, prazer, todas as cousas que lle queramos meter dentro a ese acto de comer unha obra de arte, non se precisa coñecer a súa mecánica, como se produce. Pero, se o coñecemos, esa experiencia enriquecese moito. É dicir, se sabemos, entendemos un pouquiño de instrumentos, e somos quen de distinguir unha guitarra, dun baixo, dunha batería, e ao mesmo tempo temos un pouco de interés, escoitamos falar algo de produción musical, e claro, aquí, fíxate, hai un reverb, tal, non sei que, esa mesma experiencia, volvemos a escoitar o mesmo que xa tiñamos escoitado antes, e de repente ten outras dimensións, ten outros matices que seguramente nos primeiros contactos que tivemos con esa mesma obra non éramos quen de distinguir e de atopar. Entón, vou vos contar un pouco como foi este proceso, explicarnos. Ardalén é un libro de banda deseñada que ten 256 páxinas, no que estiven traballando durante 4 anos e medio. Primeira cousa que seguramente é interesante entender. Un cómic destes, chamémoslle, normais, de 48, 56 páxinas, un Asterix, un Tintín, algo destos, do que se chama o formato europeo tradicional, non? Ten alrededor de 500 viñetas. Entre 500 e 700 viñetas. Cada viñeta, non vos lo teño que explicar, é cada un deses cadradiños que están na páxina, dentro da cal suceden cousas. Están os personaxes, están os fondos, e se van desenvolvendo os diálogos e a historia. E todas esas viñetas hai, primeiro, que escribir o guión, portanto, hai un traballo literario previo, hai unha escritura da historia que é relativamente moi parecido ao que é a escritura dun guión cinematográfico ou, sobre todo, eu creo que máis, dun texto teatral. É o que poderíamos chamar son diálogos acotados, porque no caso do cómic, o vehículo principal que temos de transmisión cos lectores, con vos, é a través dos diálogos, é dicir, os personaxes, pode haber unha historieta muda, pero non é o normal. Non é normal. Sempre precisamos de que existan diálogos entre os personaxes para ir desenvolvendo a historia. Entón, é necesaria esa escritura, e cando escribes eso, tes que ir sabendo o que vai ocupando, é dicir, isto na primeira viñeta, isto na segunda, isto isto na primeira páxina, isto na segunda páxina, e así desenvolvendo toda a historia. E unha vez que eso está feito,
comeza a parte da realización gráfica, é dicir, hai que debuxar toda esa historia e comezar pola páxina 1, viñeta 1, hasta chegar á última. E aí dá o mesmo que traballes en digital ou en medios naturais, que dibuixes con lápiz e despois pases a tinta, como que dibuixes directamente nunha tableta ou nunha cinta, da igual, hai que facer da primeira á última viñeta, unha despois de outra, ruco, ruco, ruco. Se é branco e negro, pero se é color, a continuación hai que pintalo. Ou, ás veces, é case ao mesmo tempo que o proceso de dibuixo. Co cal, non hai modo de reducir os tempos. É dicir, non hai ningún aparello que faga máis curto ese tempo de traballo de realización de un a outro. Co cal, 256 páxinas, 4 anos e medio, bueno, pois non vai mal. Non vai mal. No meu caso, eu nunca comezo a debuxar se non teño unha historia que contar. Eso pode ser xa unha primeira diferencia. Haberá xente que vos diga, non, eu collo e empezo unhas veces a escribir, pero outras veces a debuxar, fago bosquexos, unha historia, tengo unha serie de imaxes na cabeza. Por que o fago así? Porque para min, debuxar, é dicir, eu debuxei moito antes que escribín. Tardei máis en aprender a ler e escribir, sí. Primeiro, debuxas e despois escribes? Non, é xusto o que estou dicindo, todo o contrario. Eu non fago ningún só debuxo antes de ter a historia completamente rematada, escrita. Entendes? Por isto que estou explicando. Entón, para min debuxar foi algo sempre moi natural, nunca sentín que me costase un esforzo facelo. Escribir non é simplemente, eso sabédelo ben, cando tedes que facer un traballo, unha redacción ou tal, non é simplemente o primeiro que se che ocorre poñelo, tal. Non, hai un proceso, tes que estruturar o que queres contar, tes que saber que contar primeiro, que contar despois, que iso teña unha lóxica, hai que escoller correctamente pois os adxectivos, os verbos, ver que non se repitan as palabras, os conceptos, etc. É un proceso moito máis demorado, porque necesitas, primeiro, formar as ideas e despois codificalas, poñelas en palabras e convertilas nun discurso lóxico. Entón, como para min debuxar é algo moito máis automático, o que non querían era que, por facer un debuxo que a min me resultase goloso nun momento determinado, imaginadevos, eu estou pensando, bueno, vou facer unha historia, pois, sobre, pois, como neste caso, sobre a memoria, as lembranzas, tal. Entón, de repente, estou facendo bosquexos e dibuxos e fago un debuxo dun cabalo, así, desde abaixo, en contrapicado, saltando, e me queda moi ben, moi chulo, Entón, seguramente vou rematar forzando a historia para poder meter ese cabalo do que estou tan contento e que ben debuxado me quedou. Entón, aí sí que é un principio que non está imposto en ningún código, non hai ningunha lei que che obriga a facelo así. Pero eu considero que como narrador, cando conto unha historia, a que ten que mandar é a historia. E ten que mandar incluso sobre min como debuxante. Entón, se a historia non necesita dun cabalo saltando e choutando, por moito que a min me guste o debuxo do cabalo tal, sería unha traición a historia forzala para meter o cabalo. Entón, para evitar eses problemas, o que fago é que non debuxo nada hasta que teño perfectamente definido o que quero contar. Entón, este é xusto o punto de inicio desta historia que conto en Ardalén. Ardalén é unha historia que conta a relación dun vello, dun home xa maior, coa súa memoria.
Entón, estaredes máis ou menos afeitos a escoitar, pois, se cadra polos avós, por xente na casa, da familia ou por amigos ou tal, todos os problemas que hai, enfermidades que hai que afectan a memoria, non? O Alzheimer, as amnesias, as demencias xa senís, bueno, este tipo de problemas que van causando que a memoria se deteriora. No caso do meu personaxe de Fidel, o que lle pase é totalmente o contrario. O que ten son lembranzas demais na cabeza. Ten as súas lembranzas, pero misturadas coas súas lembranzas, el ten lembranzas de outras vidas, de outras persoas, pero claro, como as ten dentro da cabeza, pensade nas vosas lembranzas, nos vosos recordos, o que temos na memoria o consideramos nós, completamente. Entón, esa historia, que evidentemente se vai desenvolvendo na relación del con moitos outros personaxes, comeza nunha especie de poemiña que eu escribín, pois, por aí está a data, 1993, fixádemos, non? En 1993 eu escribo ese textiño e me queda aí, bueno, en realidade son as dúas versións. A primeira, que a da dereita, como veis, é máis cocha, así, chea de tachóns e de correccións e tal, e despois a segunda xa un pouquiño máis limpa, ainda así hai algunhas outras correccións, e simplemente queda datada e perdida nunha carpeta ou debaixo dun libro ou algo no meu estudio. Isto en 1993. Bueno, pois, como o libro é do 2015, pois botade contas. Todo o que tardei en que eso acabara saindo á superficie, non? Quedou aí. E moitos anos despois, cando eu pensei, rematei un libro, quería facer outro, tal, que cousas me apetecía contar, empecé a pensar en esta cuestión da memoria, entendendo a memoria. Sodes novos, todos, casi todos os que estáis aquí, pero vou-vos propoñer unha reflexión moi rápida. Que somos cada quen de nós? Como construímos eso que poderíamos chamar a nosa identidade? Que somos cada un, individualmente, cada un de nós? En que está basado esa idea que temos de nós mesmos? Nas vosas lembranzas. É dicir, todo o que podades pretender ser no futuro non sodes vos aínda. Iso é simplemente un proxecto que tedes de vida. Pero o que sodes é, se vos tedes que explicar, pensadeo, empezaredes dicindo, pois eu son de tal sitio, meus pais son estas persoas, fan isto, eu gústame moito pasear pola beira do mar ou tal. Para poder contar todo eso, precisades da memoria. Se non tedes memoria, se un día vos despertades no voso cuarto cun ataque de amnesia, sí, seredes un ser humano, evidentemente, teredes todos os dereitos civis que recollen os códigos e a Constitución e a Carta dos Dereitos Humanos, etc., pero non saberedes quen sodes. Porque eso está guardado na memoria. Pois bueno, imaginade eso con máis de 40 anos. É dicir, en realidade, todo o que ten un ser humano é o que vai guardando nese caixón que é a memoria. E aí, incluso cando se é moi novo, se ten esas lembranzas do verán pasado, daquel compañeiro ou compañeira que coñecimos hai 2 cursos, de alguén que coñecimos por Facebook e que hai 3 meses que non sabemos dela ou dela porque non volveu a actualizar o seu muro, tal. E é sempre en base a memoria. Pensade, na xente a que queredes ben. Como a queredes ben? Como se chega a desenvolver unha amistade de verdade ou incluso unha relación sentimental, de amor?
cos nosos pais, cos nosos irmáns, coa nosa familia, en base á memoria. Quen teña algún enfermo de Alzheimer na familia o sabe, alguén que non lembra quen é outro non o pode querer. Podelle resultar máis ou menos simpático. Ai, mira, este tipo é simpático. Pois é teu irmán. Levas vivindo con el 12 anos. Coño. Para poder querer a alguén necesitamos a memoria. Se hai unha rapaza que nos gusta ou un rapaz que nos gusta e ao día seguinte borramos todo e empezamos de cero, sempre será ese primeiro sentimento, nada máis de, mira, é simpático, está ben, tal, pero para poder querer a alguén necesitamos a memoria. E para poder odialo, o mesmo. Ese cabrón de compañeiro, ese que me fixo a puñeta, tal, se non lembras a faena que che fixo, bueno, pois de todo eso era do que eu quería en aquel momento falar. E entón, lembro, eu escribira unha especie de poemiña que falaba de alguén que tiña lembranzas que sin sair da súa aldea nos cumios ali do monte, nos Ancares ou no Courel, resulta que el tiña na cabeza lembranzas de ter navegado en barcos, de ter pasado algún naufraxio, de ter vivido algunha treboada no mar. Entón, con esa idea das lembranzas, botei 3 tardes, porque claro, despois de tanto tempo sempre perdo as cousas, entón un montón de tempo buscando, as máis das veces non os atopo, pero desta vez sí que o atopei. A partir de aí, entón me fago un caderniño, collo unha libretiña destas, tal, así, pequeniña, onde comezo a tomar anotacións. Entón, aí anoto de todo. Podo anotar anacos de diálogo, situacións dos personaxes que me parecen interesantes. Pois ten que haber unha discusión entre fulano e fulana falando de isto, falando do outro. Ás veces, este é o único punto no que non consigo manterme fiel a ese principio de non debuxar nada, porque o teredes escoitado moitas veces en novelistas, en xente do cine. É certo, as personaxes teñen moita forza. Os personaxes acaban moitas veces impoñéndose, teñen a súa propia inercia, a súa propia dinámica, e entón é o único no que, de cando en vez, comezo a tomar algún apunte de como penso que un personaxe pode chegar a ser. E pode haber moitos cambios. De feito, xa veredes nos debuxos seguintes, hai un primeiro debuxo, o de arriba, que é Tomás, que é un tipo moi atravesado, mala persoa, que vive na aldea na que vive Fidel tamén, e hai unha taberneira que se chama Celia. Estes son os 2 primeiros debuxos que fixen deses 2 personaxes. Cando a historia xa está completada, comezo entón a pensar os espacios nos que vai ter que discurrir. Unha historia, e máis unha historia longa de 256 páxinas como esta, imaginadevos, non pode transcurrir nun cuarto únicamente, é dicir, os personaxes se moven, van a un sitio, van a outro, isto que transcurre unha parte importante da historia, pois eso, nunha vila, nunha aldea da montaña, pois ten que ter uns espacios que lembren, pois eso, aos Ancares ou ao Courel. Entón, esa foi, por exemplo, o primeiro debuxo que fixen da casa onde debería vivir Fidel e de máis ou menos como podería estar situada. Como o proceso é tan largo, teño que aproveitar todo o tempo que poda ter. O traballo en banda deseñada en cómic é moi longo, xa vos dixen, 4 anos e medio. Entón, ao mesmo tempo que eu traballo deste xeito, son xornadas mínimo de 8, 10, 12 horas no meu estudio, debuxando, pintando, escribindo, pero ao mesmo tempo, de cando en vez, teño que facer cousas como esta, pois, porque... Miguel Ángel, dime. Estamos en directo, poderíamos facerche unhas preguntas? Sí, se les deixan, sí. Que lle estás explicando agora mesmo? Pois o proceso de creación dunha banda deseñada, que moitas veces, cando nos chega a nos o resultado final, que é un conxunto de páxinas así unha detrás de outra,
non chegamos a facernos idea de como eso chega a ese punto final, non? E do proceso longo e demorado que ten detrás a creación do libro de banda deseñada. Pensas que de aquí poden salir futuros ilustradores e futuros escritores de banda deseñada? Pois esperemos que sí, claro. Esa é unha das ambicións que teñen sempre este tipo de actos, pero en dúas vías, porque moitas veces tamén o concentramos todo o foco en esa especie de protagonismo que nos dá, non? Ai, ser futbolistas, ser músicos e tal, e desbotamos. Eu disfruto moito facendo os libros que fago, pero se o calculo cuantitativamente, disfruto moito máis lendo. É dicir, eu leo moito máis do que fago eu mesmo. Entón, se tamén daqui a xente sae con máis ganas de ler e coa capacidade de disfrutar un pouco máis daquilo que leen, tamén sería estupendo. Entón, se sae algunha autora ou autor, genial, pero o primeiro que temos que desexar, eu creo, é que todos disfrutemos máis da lectura, porque, de feito, ese é realmente o pegamento que nos une. Moitas gracias por atendernos. A vos. Volvendo, pois eso, fago cousas, teño que dar unha charla, tal, e ás veces a sitios moi lonxe. Mirade, isto se propoña porque é en Chongpung, isto creo que era en Corea, en Corea do Sur. Entón, tiven que ir ali por un festival de cine no que estaba seleccionada de Profundis, a miña película, entón un montón de tempo para ir, actividades, tal, e moitas horas no avión, en aeroportos e, sobre todo, no cuarto do hotel. Bueno, pois aí eu sempre aproveito para seguir avanzando no que podo. Evidentemente non podo debuxar e pintar, pero sí que podo seguir tomando notas, facer... E aí aproveitei e seguín facendo, por exemplo, os primeiros estudios dos personaxes. Se vos fixades na segunda liña está Tomás outra vez, que apenas cambia, é dicir, a idea de Tomás desde o primeiro momento estivo moi clara. En cambio, os outros personaxes, había outra versión de Celia, da taberneira, tal, esas sí que foron cambiando moitísimo. Aí é xa un proceso de moito debuxar. A historia xa está completa, xa sei o que quero contar, e entón comezo a buscar, por un lado, os personaxes, sería o equivalente en cine ou en televisión ao casting. Hai que buscar os actores para esa historia que ti queres contar. Cal é a nosa ventaxa? Vexo por aquí a un cineasta de pro. Pois a ventaxa nosa é que podemos escoller perfectamente o actor ou actriz que queremos utilizar. E podemos maquillala e poñela como nos dé a gana. Podemos poñela máis bella, máis nova, tal, sin necesidade de contar nin con efectos especiais, non, porque construímos o personaxe como queremos. E despois hai tamén unha parte que depende, hai autores que teñen un estilo moi definido que podemos recoñecer, pensemos, eso, Asteris, non cambia prácticamente do primeiro ao último, e, inda que vai evoluindo, pero é sempre o mesmo estilo de debuxo, o mesmo estilo de cor, etc. No meu caso, pois, bueno, eu son máis inquieto, entón tento sempre, pois, bueno, de procurar fórmulas novas que me divirtan a min e tal. Entón, outra parte desa procura, dese traballo previo é buscar o xeito gráfico en que vou contar, como vou pintar, como vou debuxar, se vou procurar un estilo novo, se vou utilizar algún dos que xa utilicei antes, hasta que chega un momento en que un deses debuxos é como se me dixera: aquí está. En este caso foi este debuxo de Fidel, é un debuxo así, pequeniño, o fixen, pinteino e dixen: así é como quero contar esta historia. Estas luces, estas tonalidades, estas cores, este papel que non é branco, de fondo, que me vai dar toda unha serie de posibilidades. E, entón, a partir de aí, xa é como se botas a rodar unha bola de neve. Bueno, isto non o vimos casi nunca os galegos,
poucas bolas de neve vimos destas na realidade, pero estamos tan afeitos nos debuxos animados a ver como funciona a cousa, botas unha bola de neve a rodar e cada vez se vai facendo máis grande e vai máis rápido. Pois isto igual. A partir dese momento é como se abrira o tapón do sumidoiro e entón empeza a sair por ali toda a auga e os personaxes é como se empezaran a chamarme na porta e saen todos moito máis rápido e de seguido. E de feito, se vos fixades, as primeiras procuras son sempre moito máis guarras, digamos, é dicir, bueno, menos limpas, menos claras, tal, e de repente fanse moito máis ordenadas, máis organizadas, porque simplemente xa non necesito andar mirando para tantos sitios. É como se eles sós se foran formando na cabeza. Nunha historia como esta necesito tamén, fixadevos, desenvolver un plano de situación, porque os personaxes van a estar movéndose. Me escoitades ben, non é necesario. Van a estar na taberna, pero van sair da taberna e Fidel vai subir hasta a súa casa e Tomás vai tamén marchar hasta a súa casa, que está no outro extremo. Fidel vai ter relación, cando era neno, co médico que vivía en esa casa, que era a casa máis chula do pobo, hasta que chega a Guerra Civil, o médico ten que escapar, porque estaba represaliado, porque era republicano, entón a casa queda baleira, sin embargo Fidel sigue indo pola casa porque os libros quedaron todos ali, e Fidel era un gran lector, e seguía indo pola casa do médico, que lle deixou encargado que velara, que vixiara os libros. Entón, eses espacios, para que teñan coherencia, para que vos, cando estades lendo historia, non vos atopedes con que hai cousas que non encaixan, non? Que pensedes, pero a casa de Fidel non estaba no alto, agora parece que está no baixo, pero non tiña árbores alrededor, tal. Bueno, pois para que todo eso, en 256 páxinas e 4 anos e medio de traballo, non se nos escape, pois nos obriga a facer tamén este tipo de traballo previo. Na taberna é un espacio que sae recurrentemente, pois o mesmo. Aquí funciona co cómic unha cousa moi curiosa. O nivel de memoria visual que utilizamos na banda deseñada é moi especial, é moi especial. Un amigo meu, Ángel de la Calle, director da Semana Negra de Xixón, sempre digo, pon ese exemplo que é moi bo. Cando visitamos un museo, non sei en cantos estivechedes, pero imaginade, por exemplo, o Prado, o Louvre, é dicir, estes macromuseos onde hai moita arte, o umbral que ten un ser humano, incluso especializado, é dicir, alguén xa con cultura, tal, o umbral que ten son 1 hora e media, 2 no límite. A partir dese tempo, non temos xa capacidade para realmente memorizar o que estamos vendo. Xa nos poden poñer diante do nacemento da primavera de Botticelli, que cando saíamos non vamos lembrar, si era grande o caldo, porque hai un proceso de saturación da memoria visual. Por eso, pelis tamén teñen a duración que teñen, por eso pelis que duran moito tempo producen ese esgotamento visual do espectador, porque chega un momento en que é moi difícil guardar toda esa información. Ben, os neurólogos ainda non saben moi ben cal é o mecanismo que permite que unha persoa normal, sin maior entrenamento, colle, xa non vou dicir un Ardalén ou tal, pero un tomo daqueles de Mafalda, que son tropecientas páxinas de tiras e historias de Mafalda, e é capaz de aguantar 2, 3 horas, incluso hasta que remata o libro, e cando remata non ten esa sensación de esgotamento, porque a interpretación visual que facemos do cómic é distinta. En algunhas cousas nos parecemos moito ao cine e á televisión, pero como non hai movimento, como o movimento o creamos nós, os lectores, dentro da nosa cabeza, funciona con ese chisco de diferencia. Entón,
Esta, por exemplo, sería o frontal, o que ve calquera cliente que entra na taberna, no bar do Cobo onde vive Fidel. De todas as cousas que hai ali e que nunha páxina, 8 páxinas despois vai volver a aparecer e tal, vos con que creedes que como lectores vos quedaríades, é dicir, que cousas quedarían na vosa cabeza que si de repente 8 páxinas máis adiante están movidas, que vos o notaríades e diríades, ui, isto non estaba así, e volveríades para atrás, o que se chama o rapport no cine. A ver, vos, con que pensades que vos quedaríades de todo eso? Porta, a máquina do café, a ver, o teléfono, o reloxo. Vedes como de xeito intuitivo todos o detectamos. Non é necesario un manual, non teño que facervos un manual para decir, atención, non, porque o noso cerebro está entrenado para fixarse en determinadas cousas. Un reloxo, como haxe un reloxo, os ollos van ir ao reloxo. É alucinante. Non só iso. O reloxo ten unha posición respecto do teléfono, que é outro elemento que tamén fixaremos. Co cal, se eu nunha viñeta coloco o reloxo centrado co teléfono, o vosso cerebro vos vai dicir, aquí pasa algo raro. Entón, inda que non é moi importante, eu non me podo arriscar a perder a atención do lector e a que se poña a fixar en elementos que non son importantes na narración. Entón, xusto por eso, teño que eu prestarlle importancia. Teño que prestarlle importancia aos elementos que non quero que ocupen espacio no cerebro do lector. Entón, para eso fago este tipo de debuxos, para recordar en todo momento, cando volvo a debuxar as escenas da taberna, teño que vir aquí e mirar. Por exemplo, hai 1, 2, 3, 4, de feito, 5 lámparas, pero aquí hai 2 así. Ninguén se fixa iso. Ninguén, podíamos pensar, ai, se en vez de 5 pos 7 e tal, ninguén o vai notar. Nin eu, que son o autor, o noto. E de feito, hai veces que cometemos eses erros, que onde tiñamos postas, pois eso, 5 lámparas, despois, ui, aquí metín 7. Da igual, non importa. Ninguén se vai decatar. Na máquina de café, sí. Na caixa registradora, é posible. En todos os outros trebellos, da igual. Podemos movelos, podemos cambialos, non só porque sexan eles mesmos cambiables, como xarras ou tal, senón incluso aparellos que seguramente estarán fixos, non é tan importante. Número de caixóns, tampouco. Home, mellor que se ten 5 caixóns, que sempre os teña, pero casi nunca se van ver. Salvo que cheguen a ter importancia por algo que ás veces a teñen. Porque, por exemplo, na casa de Fidel hai 2 mobles con andeirs. E estes debuxos os tiven que facer cando xa iba pola páxina 20 e pico. Despois volveremos. Faz o seu se queres. Non, está ben. Aquí. Eu tiña feita esta páxina. É a casa de Fidel, entón, el ten aí un deses mobles con moitas lembranzas, tal, non sei que, e entre elas hai unha estrela de mar. Unha estrela de mar, unha bullina, unha caracola, hai un piano que ten un barco encima, tal. E moitas páxinas despois, moitas xa cara a mitad do libro, claro, ese moble sigue saindo sempre. Está ali, na casa dele. Entón, chego aquí, xa tiña feita esta viñeta, e de repente digo, coño, o móvil aquel. Entón volvo e digo, 1, 2, 3 andéis. 1, 2, 3, 4 andéis. A estrela no segundo andén. A estrela no primeiro andén. Entón, dixen, isto é un descontrol, hai 2 mobles que se están vendo continuamente, e aquí sí que son importantes porque é onde Fidel vai colocando
as súas lembranzas, os seus recordos físicos. Entón, claro, eso sí que sae continuamente sae a estrela, continuamente sae... Entón, eso teño que ter cuidado e me fago tamén un planiño. Poderíamos facer o mesmo exercicio de antes. Alguén vai memorizar como están os libros? Non. En que nos imos fixar? Na estrela de mar, na bobina, algún se pode fixar no compás, xa é máis difícil, no farol destes marítimos, na radio, e pouco máis. Pouco máis. Dependendo de cada quen, se alguén ten algunha boliña desas de neve, é posible que se fixe, e que hai unha boliña tamén desas de neve no móvil. Pero se non, é posible que pase desapercibido. A planificación. Isto é fundamental. Fixádevos, levo 36 anos facendo banda deseñada. Bueno, pois, despois de 36 anos, sigo precisando facer a planificación. É o equivalente do storyboard en cine e en televisión. Por que? Porque o documento no que ves realmente como vai quedar a tua historia, esa historia que escribiches contada en imaxes. E é o paso no que xa podes detectar as cousas que funcionan e as que non. Entón, cando contamos unha historia, incluso cando contamos verbalmente, sale unha historia, un chiste, tal, se o contamos varias veces, o vamos mellorando, digamos, porque vamos aprendendo que funciona mellor se o contamos antes, despois, se lle damos un certo énfasis, se non, se aquí facemos unha pausa. Bueno, pois todo eso é o que nos permite a planificación, e sobre todo nos aforra despois o traballo, cando estamos traballando xa sobre o original, de saber o tamaño que vai ter a viñeta que queremos puxar, como van estar situados os personaxes, a dereita, a esquerda, se vai o encadre, se vai ser un picado, un contrapicado, en plano natural, etc. Entón, ese traballo consiste en, bueno, cada un destes é o que chamades un folio, un din A4, papel normal. E en cada un deses eu fago 4 páxinas, pois bueno, moi pequeniño, un debuxo moi sintético, moi simple, para facer esa planificación de historia. En xeral, aquí volve a haber unha diferencia. Hai xente que o sistema que ten para desenvolver unha historia de dibuixada é, primeiro, esa planificación, despois o original, e comeza a facer o que se chama o debuxo a lápiz primeiro, ou se se traballa en digital, pois bueno, o primeiro debuxo xa inicial. E rematan facendo o que se chama, se traballa en natural, pasado a tinta, é dicir, sobre eso, ou con rotulador, ou con pluma, ou con pincel, xa facer o debuxo definitivo, ou se se traballa en digital, unha capa por enriba, facer tamén o debuxo xa definitivo con negro intenso. Eu descubrí, despois duns cantos libros, que ese proceso aburría a memoria. Ter que redebuxar a min mesmo 1, 2, 3 veces era moi tedioso. Para min. Entón tive que atopar un xeito de que eso me resultase máis divertido. Entón, o que fago é, da planificación, paso directamente ao original. E collo e dibuxo xa o que vai quedar finalmente no original, sin facer un debuxo previo a lápiz, que se chama o bosquexo. Que pasa? Que eso podo facer no 90% dos casos. Cando en vez hai algunha escena, algunha viñeta, esta, por exemplo, que ten complicación demais como para facela así de primeira man, non? Xa con tinta e arriscarme claramente a que non me saia ben. Isto era complicado, sobre a tía de Fidel pequeno, vendo unha carta de mapas, e aquí abrindo un caixón do escritorio e metendo ali diñeiro, tal. Bueno, como esa era unha imaxe complicada, de algunhas delas fago estes debuxos previos, que acaban convertidos, pois, nunha única viñeta, evidentemente. Controla o tempo. Sí. E despois, este
xa o proceso de debuxo xeral. Este é o primeiro debuxo sobre ese papel que non é branco. A partir de aí dou unhas primeiras aguadas de cor por toda a páxina para entonala e pouco a pouco vou traballando a cor hasta chegar a súa estadio final, que é este que vedes. De cando en vez teño que facer correccións, é dicir, unha páxina que xa está rematada, como é a da dereita, vedes a última viñeta. Na última viñeta que temos o médico en escorzo e Fidel, así adolescente, falando con el, aí tiña que haber, fixádevos, despois de 30 e pico de anos de profesión, tiñan que estar falando os dous, tiña que haber 2 bocadillos de diálogo. Evidentemente, é imposible meter 2 bocadillos de diálogo neste espacio sin que pisen por enriba de alguna das dúas caras. Bueno, pois a páxina xa estaba debuxada e rematada para repetila e facer os dous personaxes máis distanciados para que puidesen caber aquí e aquí os dous bocadillos dos dous personaxes falando entre eles. Xa vedes que a primeira estaba incluso a nivel de debuxo máis traballada de color, porque na segunda xa veu un pouco máis vago. E esta é a páxina xa final, rematada, como queda despois de pintada. O que vos contaba, aí xa axuda moito a informática, entón, pese a que o libro está feito en medios naturais, debuxado e pintado, vedes a segunda viñeta, que é a que tiña o moble cos 4 andéis. Aí, cando eu me decatei de que despois tiña 3, entón, aí está o moble xa convertido en 3 andéis, con todo correctamente situado, a estrela posta no primeiro, e que é un retoque informático, o que en cine sería postproducción. E aí tedes xusto esa viñeta como queda cambiada. Hai veces que incluso afecta a montaxe da historia. Nesta secuencia, pese a ter feito a planificación e tela visto, non me decatei de que non funcionaba ben. Aquí están falando os dous homes, este saca do peto unha figuriña dun golfiño feito en madeira, ofrece a Fidel, Fidel a mira, aquí dá a impresión de que lle está volvendo, non? Porque volven a estar as dúas mans, Fidel sigue falando, e aquí de repente Fidel ainda ten o golfiño na man. Ai, merda, que pasa aquí? Entón, era un problema de montaxe. Entón, cambiando a montaxe, esta viñeta que estaba aquí pasa para aquí, a que estaba aquí pasa para aquí, e agora xa o saca do peto, ofrécello, Fidel o colle, mírao, o ten na man e devolve-lo. Entón, bueno, é unha parte do proceso que, fixadevos, cando xa está feita a páxina e contada a historia, moitas veces é necesario vixiar e retocar. E despois, estos son xa todas as imaxes que iban enriquecendo o libro, porque hai falsos artículos, falsas entrevistas, que se fala de persoas que non existen, entón, todos os procesos que, unha vez que está rematada a historia, feitas as páxinas e tal, que forman parte dos materiais o que se podería chamar nas pelis ou nos discos contidos adicionais, é dicir, cousas que fuches necesitando. Eu, por exemplo, necesitaba un atlas para Fidel. Entón, como non tiña un atlas, había pola casa este libro precioso de Historia Natural, que é da época que sí que me servía. Entón, a partir de aí, por procesos tamén de manipulación digital, se vai convertindo nun atlas con gravados, dourados. Necesitaba un billete de unha pasaxe de barco
que non tiña, entón, pois, foi aparecendo a pasaxe da compañía transatlántica, que sí que existía, busquei en internet, claro, documentación para ver como eran aqueles billetes, aquelas pasaxes, incluso letras de banco da época, que era o xeito no que os emigrantes mandaban o diñeiro desde Cuba para aquí, para España. E estos son os alfabetos, porque neste libro, e non creo que volva a facer nunca, pero neste libro cada personaxe ten, para intentar imitar o feito de que cada un tivese a súa propia voz, fixen un tipo de letra diferente para cada personaxe. Entón tiven que facer todos os signos, non só para o galego e o castelán, que temos o mesmo alfabeto, senón incluso para outros idiomas nos que sabía eu que se iba a traducir o libro. Os idiomas nórdicos, a noruego, a danés, a checo, que teñen grafías especiais, entón tiven que facer todas as letras de todos os alfabetos de cada un dos personaxes. E esta é, pois, bueno, unha imaxe desde o principio para que vexades o proceso, o debuxo inicial, o pase ao papel este tintado co que traballei, as primeiras augadas, o progresivo traballo de cor, e, bueno, este era, non vai para atrás, o estadio final da páxina. E estas son as dúas portadas que tivo o libro. A primeira, que foi a que eu escollín, foi esta. Esta xa a última, é unha anécdota para que vexades hasta que punto. Levo, como vos contaba, 36 anos facendo libros, contando historias. Teño, bueno, se algún controla un pouco, os premios, os meus libros se traducen a un montón de idiomas, etcétera, etcétera. Isto que podemos pensar, fan o que lle espeta, ese músico, ese director de cine, ese escritor, tal. Pois, cando o libro xa estaba listo, eu o que dixen foi, este libro quero que saia en todos os países do mundo, co mesmo formato, coa mesma portada, co mesmo título, vai se chamar Ardalén, non ten traducción, ten que ir así, tal, ben. Chegou o editor francés e dixo, non nos gusta a portada. E ademais, claro, Ardalén, que iso, ninguén sabe o que é Ardalén, non, claro, é unha palabra inventada, ninguén pode saber o que é. Pois hai que cambiar o título e hai que cambiar a portada. Entón aí, tive que negociar e ter claro, entón, que estou disposto a cambiar? Estou disposto a cambiar o título? Non. Bueno, tive que poñerme de acordo e dicir, vale, o título non se toca, vale, pero a portada non a vou cambiar. E lles preguntei, pero que queredes? Pero é que aquí entran os criterios dos comerciales. Un vello na portada, claro, aquí é a historia dun vello. Xa, home, pero ademais un vello aí cunha caracola, nunha cadeira rodeado de peixes así, avisais, tal, que eso é moi triste. Home, máis ou menos, sí, porque ademais as palmeiras esas aí son rarísimas. Porque, home, fala das lembranzas do vello, entón é unha portada onírica, é dicir, son as súas lembranzas, as montañas nas que vive, o fondo no mar que el cree que naufragou e que os seus amigos afogaron, pero estivo navegando polo Caribe, entón ten aquelas lembranzas, tal, non sei que. Ademais, moitos azuis, ten azul demais, porque un libro, a portada ten que ter ou amarelos ou sobre todo vermellos. Xa, os vermellos non podemos poñer porque non hai vermellos prácticamente en todo o libro. Entón, vermello non ten. Entón, para que me deixaran tranquilo, tive que facer esta segunda versión da portada, na que mantiña máis ou menos o mesmo espacio, tal. Os peixes, como vedes, son uns cantos máis coloridos, pero deixei un, polo menos, que fora así, máis avisado, e despois escollín, pois bueno, un momento
da historia que sabía que a eles les gustaba, que era unha especie de reencontro na lembranza de Fidel con un amor que tivera, que non fora del, pero que, bueno, que era unha lembranza destas que el tiña na cabeza. E este foi, de feito, eu normalmente o último que fago xusto, a portada do libro, pois o último paso da fabricación desta historia e deste libro. 4 anos. Vale?